Neste tutorial imos aprender como buscar no catálogo Perseo un libro do que coñecemos autor e título. Imos buscar a obra de Manuel Rivas, Os libros arden mal. Ao entrar no catálogo vemos dúas posibilidades de busca, directa ou asistida. En ambos casos poderemos buscar por autor, título, materia, palabra clave. Neste caso farémolo por título, así que seleccionamos o campo título, escribímolo evitando o artigo inicial e facemos clic en buscar. Unha vez que temos os resultados, confirmamos que se trata da obra que buscamos. Perseo móstranos os exemplares que temos, a biblioteca na que están, a asignatura, a súa disponibilidade e o tipo de préstamo. A data de vencemento indícanos que o exemplar está prestado. Se a obra está prestada, podes facer unha reserva, chamando por teléfono, enviando un correo electrónico ou achegándote ao mostrador de préstamo. E se queres saber se hai máis obras do mesmo autor, fai clic sobre o seu nome e poderás ver todas as obras de Manuel Rivas que hai na colección da Biblioteca Universitaria de Vigo.